Esta tarde, o xurado do concurso de ideas para a homenaxe ás vítimas da violencia de xénero facía público o seu ditame. A obra Como auga da artista pobrense Isabel Soler foi a escollida polos membros do xurado, entre os que se atopaban as artistas Soledad Penalta e Aida López. Pois a persoa é Isabel Soler Rivas, veciña da Pobra do Carmiñal e bueno, pois parabéns, pseudónimo Rita e a obra efectivamente como agua. Pois é a persona que gaña o seu dereito a que a súa obra sexa representada e pase a cumprir o seu papel, non desde o punto de vista estético, pero máis importante desde o punto de vista se digo de homenaxe e reivindicación e de loita contra a violencia de xénero. En total presentáronse 3 ideas, pero unha tivo que ser descualificada por non reunir toda a documentación requirida nas bases. O xurado non o tivo doado, posto que a outra das propostas, de Columba Bello, tamén destacaba pola súa calidade artística e reivindicativa, o que lle fixo merecedora dun accésit. A verdade é que foi unha decisión difícil por parte do xurado, escoller cal delas podía representar mellor esa idea, non? Esa vontade do Concello de homenaxear as vítimas da violencia de xénero, pero as dúas figuras están, representan a figura dunha muller, están feitas en materiais, perdurables no tempo, materiais, resistentes, nada, ao final escollemos, o xurado decidiuse por unha escultura dunha muller que representa movemento, saída, dinamismo, e é un pouco a idea que nos queremos dar do que é a violencia de xénero, non? Que é necesario moverse, aínda que sea paso a paso, pouco a pouco, actuar de forma que se modifique, se cambie esa situación de violencia de xénero que que esa IVA social. Tralo fallo do xurado, a gañadora dispón dun ano para executar en gran tamaño a escultura, que se colocará nun espazo público acorde ás súas características. Ademais dunha dotación económica de 3.000 euros, o premio suporá a adxudicación da realización da obra por un importe máximo de 9.000.